Durante 2 días, venres 16 e sábado 17, Noia resoará jazz, da man dunha nova edición do Jazz Noia, unha actividade fixa na programación cultural do verán da vila. Creo que xa ten un nivel de aceptación, un nivel, sobre todo, de xente que vai a ver o Festival de Jazz, que nos preguntan aquí na Oficina de Turismo, moi consolidado. Creemos que a nivel turístico, que tamén me influye a min como concelleiro de turismo, é algo que influye, é dicir, tanto o Festival de Jazz como de Arpa son xente que o ten marcado no seu calendario para poder vir a Noia, e sobre todo cando temos carteles tan atractivos e tan de primer nivel como pode ser este. No cartel deste ano, artistas da talla de Josemi Carmona, Alfonso Medela ou Gileno Santana, todos eles do máximo nivel internacional. Gileno Santana é un catedrático de trompeta dun das universidades máis importantes de Portugal. Ele é originario de Brasil e vamos a facer un dos discos máis históricos da historia do jazz. O Kind of Blue é un disco de Miles Davis que foi o primer disco que vendeu 1 millón de copias. Nunca hasta aí se habían vendido 1 millón de copias. Como ven sendo habitual nas últimas edicións, o sábado a partir da 1 do mediodía, no Coliseo Noela, desenvolverase tamén unha masterclass de improvisación e rudimentos. Os concertos serán en aberto os 2 días ás 9:30 da noite na Praza da Constitución. Dende a organización quixeron agradecer tamén a colaboración do artista local Beiras Manteiga, que un ano máis foi o encargado de deseñar o cartel do festival. Como sempre, agradecer a Beiras Manteiga por facer o cartel, que o fai sempre de forma altruista, ten as 15 edicións do Festival de Jazz feitas por el, estamos intentando tamén xa facer agora unha exposición con todos os seus carteles, que podemos facer ou fora do festival ou igual incluso para o ano.